Imos ver que é a trigonometría. A trigonometría sae da idea que víramos nun vídeo anterior sobre os triángulos semellantes. Porque claro, se eu teño un triángulo de diferentes tamaños, pero eu digo que sempre que divida, pois por exemplo, este lado entre este lado van ser iguais, ¿no? Era a idea da semellanza. Se estas figuras son semellantes, simplemente cambia a escala, pois eu podía chamar a este lado A e a este lado B e dicir que A entre B iba a ser igual que A' entre B'. E da igual a medida que utilice, sempre que teña un triángulo con esta pinta, con estas proporcións, a súa relación entre este ángulo e este van ser o mesmo. Entón, se ocorre, bueno, pois eu collo aquí un ángulo recto, que aquí, polo tanto, tamén ten que ser un ángulo recto, e estes dous son semellantes, que decir que este ángulo e este van ser o mesmo. Entón, se a relación neste triángulo rectángulo de a hipotenusa con este cateto é a mesma, dá igual o tamaño, pois poñerlle un nome a esa relación. Para este ángulo concreto, da igual o grande ou pequeno que sexa o triángulo, a relación entre este lado e este lado van ser as mesmas. Pois voulle chamar a este ángulo alfa, por exemplo, e a relación entre A e B voulle chamar seno de alfa. A relación entre A e C voulle chamar coseno. E por último, a que queda a relación entre B e C, voulle chamar tanxente. Entón, se eu collo un ángulo calquera, por exemplo este, eu vou chamar alfa outra vez, e sobre el creo un triángulo rectángulo, de xeito que ese ángulo sexa 90 graus, sobre este triángulo teño unha hipotenusa, que é esta, e teño dous catetos. Para diferencialos, o que está tocando o ángulo toca a hipotenusa aquí e a este cateto aquí abaixo. Por lo tanto, a este voulle chamar cateto contiguo, porque está contiguo, está pegado a este ángulo. Eu vou poñer de azul. Outro cateto, o que está no lado oposto, aquí está o ángulo e este cateto está oposto no lado contrario, pois voulle chamar cateto oposto. Pois neste caso, eu digo que o seno de alfa vai ser o cateto oposto partido a hipotenusa. O coseno de alfa vai ser o cateto contiguo partido a hipotenusa. E por último, a tanxente de alfa será o cateto oposto partido o cateto contiguo. Isto é así sen máis. E como se definen estas razóns trigonométricas, o seno, o coseno e a tanxente, dentro dun ángulo que está nun triángulo rectángulo. Hai outras tres razóns que son as inversas, que simplemente darlle a volta. Se en vez de eu quero saber que relación ten o cateto oposto partido a hipotenusa, pois eu quero decir ao revés, que relación ten a hipotenusa co oposto, poñer este entre este. Bueno, pois simplemente se chama cosecante, e é a inversa do seno. A secante de alfa sería a inversa do coseno, e a cotanxente a inversa da tanxente. Normalmente estas non se utilizan porque son as mesmas que estas de aquí. Simplemente cambiando, esta sería hipotenusa partido cateto oposto, esta sería hipotenusa partido o cateto contiguo e esta cateto contiguo partido oposto. Pero simplemente que saibas que existen, pois a cosecante, a secante e a cotanxente. Ollo que o coseno se corresponde coa secante e o seno coa cosecante. Está ao revés do que sería lógico, non? Igual coseno cosecante e seno secante, pois está cambiado. Ata aquí vimos como se definen as razóns trigonométricas para un ángulo que está dentro dun triángulo rectángulo. Eso está moi ben e é moi útil, nos sirve para facer algúns exercicios. Hai outro xeito de definir as razóns trigonométricas que usando o que se chama a circunferencia goniométrica.
é unha circunferencia que como podemos facer como nos dé a gana, pois ímola facer de raio 1. É dicir, esta distancia que acabo de marcar vale 1. Un que? 1. Sen máis, a unidade que sexa. De xeito que eu, cada vez que collo un ángulo, vou poñer este, por exemplo, podo trazar unha liña vertical ata aquí, sempre de xeito que isto sexa un ángulo recto. Entón, eu vou ter isto e isto de xeito que o lado azul, o lado vermello e o lado negro que xa tiña marcado o rayo forman un triángulo rectángulo. Un triángulo rectángulo coa particularidade de que a hipotenusa é 1. Entón, se agora eu nese triángulo rectángulo fago as razóns trigonométricas, digo, vale, o seno de alfa vai ser cateto oposto, pensa por un segundo cal é o cateto oposto deste ángulo, bueno, pois o oposto é o que está no lado oposto, polo tanto é o segmento vermello. Partido a hipotenusa. E cal é a hipotenusa? Isto. Pero a hipotenusa dixemos que valía 1. Polo tanto, o seno equivale á parte vermella. Isto que está aquí marcado é o seno se isto valese 1. Imos co coseno. No caso do coseno teño cateto contiguo, o cateto que está pegado ao ángulo. Pensa por un segundo cal sería o cateto contiguo. Efectivamente, o que toca o ángulo é isto que é a hipotenusa e este cateto, que é o cateto contiguo. Entón, sería o segmento azul partido a hipotenusa, pero a hipotenusa novamente é 1. Algo entre 1 e algo, polo tanto, o coseno de alfa equivale ao segmento azul. E a tanxente? Bueno, pois a tanxente sería a relación entre eses dous. Sería vermello partido azul. Isto simplemente nos vale para que agora, cando cambiemos de ángulo, en vez de usar este, usemos este, por exemplo. Se agora eu collo un ángulo de máis de 90 graus, por exemplo, 120, 100, 135, o que eu quera, eu podo definir o seno como esta distancia e o coseno como esta outra. Do mesmo xeito faría se collo un ángulo que veña ata aquí, por exemplo, e tería o seu seno e o seu coseno, bueno, coseno aquí. Ou se collo un ángulo de máis de 3/4 de volta ou negativo. Lembra que os ángulos mídense de positivo, se van cara arriba en sentido contrario ás agullas do reloxo, e en negativo se van no sentido das agullas do reloxo. Entón, se eu collese, por exemplo, este ángulo, que sería negativo, pois tería isto sería o seno e isto sería o coseno. Pasa outra cousa, que eu aquí pintei uns eixes, este e este. E nós sabemos que neste eixe, o eixe que normalmente chamamos dos xes, cara aquí é positivo, pero cara aquí é negativo. Igual que neste, que adoita ser o eixe das íes, cara aquí é positivo, son valores positivos, e cara abaixo son valores negativos. Iso quere dicir que cando eu teña, mire o seno dun ángulo que estea por aquí ou por aquí, na parte de arriba, o seno será positivo. Mentres que se collo ángulos por aquí, na parte de abaixo, o seno será negativo. Parecido co coseno. De aquí para adiante, terei cosenos positivos e de aquí para atrás cosenos negativos. Entón, agora xa sei que existen razóns trigonométricas de ángulos calquera. Calquera ángulo entre 0 e 360 graus pode ter eso, o seu seno e o seu coseno. De feito, unha cousa máis. Se eu collo un ángulo, por exemplo, de 90 graus, cal vai ser o seu seno? Pois todo isto. E como dixemos que o raio era 1, o seno de 90 é 1. E o coseno, bueno, pois o coseno medíase aquí abaixo. Se eu vou aquí, teño coseno 0. O seno de 90 graus é 1,
o coseno de 90 graus é 0. Imos ver agora algunhas fórmulas que son útiles traballando con razóns trigonométricas. A primeira é a fórmula fundamental da trigonometría, que nos di que se collo un ángulo, calquera ángulo, o que che dé a gana, e collo o seu seno o elevo ao cadrado, e lle sumo o seu coseno elevado ao cadrado, dá 1. Isto sácase da famosa circunferencia goniométrica, tendo en conta que o teorema de Pitágoras, non? Aquí é un triángulo rectángulo, esta é a hipotenusa, entón a hipotenusa ao cadrado, pero dixéramos que era 1, entón 1 ao cadrado, vai ser o seno ao cadrado máis o coseno ao cadrado. Deixa esta fórmula. Desta fórmula saen tamén outras dúas, que se eu divido todo entre seno ao cadrado, por exemplo, pois aquí seno entre seno vai quedarme 1, aquí seno entre coseno, coseno entre seno vai ser a cotanxente, e aquí 1 entre seno ao cadrado vai ser a secante. Entón, quedaríame esta fórmula. A outra cosa que podo facer é dividir todo entre coseno cadrado. Aquí quedaría tanxente cadrado, aquí quedaría 1, e aquí quedaría simplemente 1 partido coseno cadrado. Entón, sería... Aquí puxen 1 partido coseno cadrado, tamén podía poñer secante ao cadrado, que é o mesmo, porque lembra que a secante é a inversa do coseno. E despois, se nos volvemos ás fórmulas orixinais, temos que a tanxente é o posto entre contiguo. Que pasa? Que se eu divido isto, seno entre coseno, teño que me queda hipotenusa abaixo marchan e me queda o posto entre contiguo. Polo tanto, a tanxente é o mesmo que seno entre coseno. E esta é a última fórmula. Destas 4, as que son imprescindibles son estas. Estas dúas, se as sabes, pois vanche simplificar algúns exercicios, podes facer máis rápido. Se non, pois simplemente con estas dúas podes sacalo, pero igual che saen cálculos un pouco máis complicados. Entón, depende que digas, pois non teño medo de facer cálculos ou non teño problema por memorizar unha fórmula máis. Se memorizas destas dúas unha, eu che recomendo esta, que é máis sinxela. Para que me valen estas fórmulas? Pois imagina que alguén me di teño un ángulo que está no terceiro cadrante. Os cadrantes son este o primeiro, este o segundo, este o terceiro e este o cuarto. Entón, todos os ángulos que están aquí son do primeiro cadrante, todos os que están aquí do segundo, aquí do terceiro e aquí do cuarto. Pois dime que hai un ángulo do terceiro cadrante, isto é, que é máis de 180 graus e menos de 270. Pois entre 180 e 270 por aquí andará o noso ángulo. E dinnos que o seu coseno é menos 0,6. Ollo, sabemos que ten que ser negativo, porque o estar no terceiro cadrante dá igual canto mida, o seu coseno vai ir cara atrás, polo tanto ten que ser negativo. E nos piden que calculemos o resto de razóns trigonométricas, o seno e a tanxente. Bueno, pois o primeiro que podemos facer é usar a primeira fórmula para obter o seno. Decimos seno cadrado de alfa máis coseno cadrado de alfa é igual a 1. Sustituímos. O coseno é menos 0,6, o cadrado será máis 0,36. Despexo o seno cadrado e queda un menos 0,36, que é 0,64. Polo tanto, eu agora podo obter o seno facendo a raíz de aquí, raíz de seno cadrado é seno, e raíz de 0,64. Isto igual a 0,8. Quitando que sabemos que cando facemos unha raíz cadrada pode haber dous valores, porque 0,8 ao cadrado é 0,64, pero menos 0,8 ao cadrado tamén é máis 0,64. E como podo saber
se é positivo ou negativo, porque nos din que está no terceiro cadrante. E se está no terceiro cadrante, o seu seno ten que ir para baixo, e para baixo é negativo. Polo tanto, eu daqui quedaríame coa opción negativa, menos 0,8. Quedaríanos agora saber a tanxente. Para a tanxente dese ángulo misterioso faríamos seno entre coseno, menos 0,8 partido menos 0,6. Que sería máis 4 terzos. Só queda unha cousa, que do mesmo xeito que alguén en algún momento dixo, carai, se eu coñezo un ángulo determinado, sempre vou saber cal é a relación entre este e este ángulos dun triángulo, lados dun triángulo rectángulo. De feito, pensado durante un segundo, cal é a relación entre este lado e este lado? Sería o seno, porque este é o cateto oposto, esta é a hipotenusa. A relación entre oposto e hipotenusa é o seno. Por lo tanto, se a partir do ángulo eu podo saber cal é esa relación, alguén dixo, bueno, podo facer ao revés. A partir da relación, obter o ángulo. E iso é o que se chama as funcións arco. Se eu digo, eu teño un ángulo que ten un seno que vale, pois como antes, menos 0,8, eu podo preguntarlle a calculadora cal é o arco que ten un seno de menos 0,8. E a calculadora dirame, pois menos 53,13 graus. É dicir, a partir desa relación de seno, desa relación de cateto oposto entre hipotenusa, podo obter o ángulo que tiña aquí. Que pasa? A miña calculadora vai me dar un valor só, pero se eu me fixo, hai dous ángulos que teñen o mesmo seno. Por exemplo, se eu collo menos 0,8, imaginemos que isto, eses dous ángulos que debuxei, este e este, teñen o mesmo seno, menos 0,8 ambos. Por que a calculadora só me dá un? Porque a calculadora non ten forma de saber se este ou este, entón me dá o que é máis pequeno. Este é menos 53, que sería menos que este, que serían menos 127 ou algo así. Entón eu teño que saber en que cadrante está. Como me decían que o meu ángulo estaba no cadrante 3, se utilizo o arcoseno para saber canto vale o ángulo, teñome que fixar que non é este, porque este estaría no cadrante 4. Ten que ser este. E se isto é menos 53 graus, menos porque vai en ese sentido, sean 53, quere decir que isto tamén son 53 graus. Polo tanto, aquí teño 180, media volta, se a 180 lle quito estes 53, quédame que isto son 180 menos 53 igual 127 graus. E isto teño que calculalo eu. Polo tanto, se eu estivese calculando este alfa anterior, serían 180 máis 53, é dicir, 180 máis 53, 233 graus. Se o mido desde aquí, e se o quero medir desde aquí, pois serían menos 180, que sería isto, máis 53. A outra opción sería menos 180 máis 53,13 igual menos 127 graus. Redondeando xa. Estes dous ángulos son o mesmo. Se o sumo, dame 360 graus. E con isto tes todo o que tes que saber para facer exercicios de trigonometría.